Coñecen o segredo da oración do Señor que nos ensinou Xesús. Mateo capítulo 6, versículo 9. Noso Pai que estás no ceo. Por que lle chamou Xesús Pai a Deus? Segunda Corintios capítulo 6, versículo 18. Serei un pai para vos e vos seredes para min fillos e fillas. A razón pola que chamamos a Deus Pai é porque somos fillos de Deus. O noso Pai contén un segredo aínda máis sorprendente. A existencia dun pai e dos seus fillos implica que tamén hai unha nai. Porque un pai e os seus fillos non poden existir sen unha nai. Se existen Deus Pai e os seus fillos, non ha de existir tamén Deus Nai. Gálatas, capítulo 4, versículo 26. En cambio a Xerusalén de arriba é libre. Esta é a nosa nai. O segredo contido na oración do Señor é Deus Nai, que nos dá vida eterna. Entón, como podemos chegar a ser fillos de Deus? Na familia terreal, os fillos reciben a vida, herdando a carne e o sangue do seu pai, e da súa nai. Tamén na familia celestial, os fillos de Deus poden recibir vida eterna, herdando a carne e o sangue de Deus Pai, e de Deus Nai. Como podemos herdar a carne e o sangue de Deus Pai e de Deus Nai? Xoán, capítulo 6, versículo 54. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, ten vida eterna. Como podemos comer a carne de Xesús e beber o seu sangue? Lucas, capítulo 22, versículo 15. Moito levo desexado comer esta Pascua convosco antes de o padecer. E collendo pan, este é o meu corpo, que se entrega por vós, esta copa é a nova alianza, selada co meu sangue, que se verte por vós. Xesús dixo que o pan da Pascua é a súa carne e o viño da Pascua é o seu sangue. Ao guardar a Pascua da nova alianza, podemos herdar a carne e o sangue de Deus Pai e Deus Nai, ter vida eterna e converternos en fillos de Deus. Gardade a Pascua da nova alianza e recibide a bendición da vida eterna de Deus Pai e Deus Nai.